somos coherentes e somos consecuentes co ensino público de calidade, que é o que sabemos facer e o que queremos facer. A CIGA Ensino participou este martes 19 de novembro na entrega de perto de 5.000 sinaturas de apoio ao director do IES Illa de Arousa, Afonso Malvido, o que a dirección educativa lle abriu un expediente de revogación por retrasar o inicio das clases un día por mor da falta de profesorado no centro. O acto tivo lugar diante da Xefatura Territorial de Pontevedra, onde se exixiu a retirada do expediente. Nós estamos moi orgullosos que haxa profesorado, que neste caso que haxa un director que estea disposto a, na defensa do ensino público de calidade, co acordo dos alumnos, coa comunicación aos pais e aos alumnos, pois que se vexa obrigado, porque se vexa obrigado a retrasar o inicio do curso nun día, e que, sin embargo, a Consellería de Educación pois actúe de maneira represiva ante unha atitude que é iso, que é unha atitude, en todo caso, pois máis que razonable. Non? Son eu o responsable de ter a plantilla de docentes completa a día da fase 6 de setembro. Non son eu. Por iso que estou decepcionado, porque non vexo cambio na actitude de inspección educativa, e estou moi preocupado pois polo futuro do ensino público, se realmente o que necesitan son directores pois que acaten todo o que se les impoña, porque nese caso entonces os directores como Alfonso Malvido sobramos no ensino público. Para a Federación de Ensino, este proceso responde á intención da Consellería de actuar de maneira exemplarizante e frear calquera contestación aos recortes. Que, sin lugar a dúbidas, entre outras cuestións, é un acto de represión, é un acto de injustiza, non? Nese sentido, pois, bueno, agardamos que a Administración ainda recapacite, rectifique, ainda que hai que decir que hoxe entregaron un expediente e continúan empeñados nas mesmas, non?